Alimentos como estes forman parte dunha dieta saudable, axudan a previr enfermidades, pero tamén son fundamentais para o tratamento de determinadas doenzas, especialmente vinculadas ás persoas maiores. Moi típicas e moi coñecidas. Moi coñecida a implicación, pero ás veces facemos malas cousas por a diabetes, o colesterol, a hipertensión, a osteoporosis, incluso determinado tipo de cancros e determinado tipo de problemas crónicos que afectan fundamentalmente ás persoas maiores e que se poden beneficiar se facemos as cousas ben feitas. Cunha conferencia sobre hábitos de alimentación saudable e a súa relación coas enfermidades no adulto maior, arranca este luns 17 de outubro Alimentatic, o programa da Fundación TIC para fomentar unha dieta saudable entre os maiores da provincia a través das novas tecnoloxías. O especialista en nutrición, Manuel Antonio Botana, será o encargado de impartila. Fará especial fincapé nas persoas maiores que máis precisen cambiar a súa dieta. Hai outras persoas que polas características patolóxicas ou polas características biolóxicas pois sí que teñen que ter condicionantes a hora de alimentarse por na textura dos alimentos, no sabor dos alimentos, nas características de determinados tipos de platos. Entón, intentaremos tamén falar un poquinho deso. Pero a dieta saudable é recomendable non só para os maiores. Debemos seguila todos, con independencia da nosa idade. Hai unha regra de ouro. En xeral, o que temos que facer é intentar que a dieta sexa o máis variada posible, intentando aumentar a cantidade de alimentos de orixe vegetal que tomamos, sin descartar os alimentos de orixe animal, pero en xeral pecamos de exceso de animales e de poucos vegetales. Entón, temos que intentar invertir esa relación. Alimentatic tamén se desplazará por toda a provincia. Ata finais do ano impartiránse 15 talleres distribuídos nas distintas comarcas.